moito sangue fría, Sí, moito. aí o seu. Bueno, pois, tremendo o de Noia e non menos o do Grove. De seguido nos imos a situar ali, porque nestas últimas horas sucedeu o último golpe dunha cadea que tuvo un dos seus maiores fitos, e o contamos aquí no termómetro, as ameazas que recibiu case en directo, Luís, un hostaleiro de ali que recibiu no seu teléfono móvil mensaxes onde incluso lle ameazaban con queimarlle, plantarlle lume ao seu local. Estas imaxes son dun dos primeiros roubos do ano no Grove. Sucedeu a finais de xaneiro na cafetería da estación de autobuses. Aínda que se ve que coñecía o terreo, o ladrón non puido abrir a caixa forte e tivo que forcexar con ela para arrincala da parede e marchar cos cartos. A espiral de roubos na Vila Meca foi en aumento durante as seguintes semanas, en establecementos e tamén en vivendas. A Luís, un veciño da localidade, roubaronlle unha maleta no mesmo portal da súa casa. Vin o delincuente entrar, colleu a maleta e foise. Baixín, calcime, collín o monopatín, fun detrás dele, collino aí no medio do camiño, e, pois nada, hostia, pim pam, niño chan e maleta para casa. Os presuntos ladróns non se amedrentaron. Despois de contar a súa historia no termómetro, Luís recibiu ameazas. Va a llevar una tunda, pero bonita. Una tunda bonita. Y después se puede botar un pío para grabarlo. A crise de inseguridade agrávase co paso dos días. Os asaltos a negocios sucédense noite tras noite. Na última semana xa houbo polo menos 7 comercios afectados. Nesta taberna, as cámaras de seguridade pillaron o ladrón coas mans na masa. A vaga de roubos está a xerar unha gran alarma social e o Concello incluso pediu reforzos á Garda Civil, pero de momento, comerciantes e veciños non albiscan o fin do pesadelo e temen acabar sendo o seguinte obxectivo dos ladróns. Pois esa é a novedade hoxe que comentaremos. Situámonos aí no Grove de novo. Ali siguen asustados, non, Padín? Si, así é, o Grove sigue vivindo esta nova oleada de roubos que parece non ter fin. Nos viñemos ata aquí para falar cun dos últimos obxectivos dos amigos do Alleo, o bar de Emilio, que foi víctima deste novo saqueo. Moi bo día, Emilio, como estamos? Bueno, non moi ben, pero aguantando, esperando a que ver quen é o siguiente. Esa é a pregunta que se fan aquí todos os veciños. A quen lle tocará hoxe? Como foi aquí todo? Pois entraron por aí por a valla, e dirigíronse á máquina registradora, e tocou a alarma, e levaron o cambio, e uns cartos que había da lotería. É dicir, eles xa sabían ao que viñan, porque leváronche o cambio da caixa, é dicir, foron directos á caixa, leváronche o cambio, tamén tiñas cartos de lotería. Si, había uns poucos, 70 euros, sobre 70 euros. E ademais o bote das propinas. O bote das propinas. Canto calculas que foi así en total? Uns 170 euros ou así, máis ou menos. E ademais nunha situación na que ti xa estás protegido, porque tes alarma. Sí, pero eles non lle importa nada, eso non lle importa nada. E máis incluso traían ferramenta para reventar as máquinas, tragaperras e máis das apuestas. O tema é que non lle dou tempo, non? A tocar a alarma escaparon. Menos mal que tiñas ti alarma. Vamos a preguntarlle, moitas gracias, Emilio, vamos a preguntarlle tamén aquí. Moi bo día, vostede é veciña da zoa? Hola, bo día, sí. E como se sinte esta nova oleada de roubos no Grove? Por fatal, porque estamos con medo, non estamos tranquilos, entonces... Teñen medo que lle entren nas casas, claro. Claro, ese é o problema, que agora entran nos locales, despois entran nas casas, e claro, é un peligro. É un goteo constante de roubos, bueno, pois eso, de visitas dos amigos do Alleo. Emilio, ti xa non sabes que máis facer, porque aquí no bar a conversación diaria calé. E quen lle vai a tocar o próximo día, quen será a vítima? Porque non é só os bares, é casas particulares tamén. Todo é continuo, todo é seguido. Pois xa están a ver, compañeiros, unha sensación de intranquilidade e inseguridade que están a vivir aquí os veciños do Grove. Bueno, pois a situación que lles estamos contando grazas a Rocío estes días, como ven, esa é a novidade de hoxe, non? Que o Concello pois anima a todos os veciños, Ana, que vexan actitudes sospeitosas, que denuncien, e os empresarios xa elevaron as súas queixas á subdelegación.